Antonio Fernández Vicente, e de Enxógate, bueno, este é o meu taller. Enxógate é o meu proxecto de artesanía, empezou, bueno, un pouquiño xuntando, pois, dous, digamos, aficións que eu tiña, non? Que eran os xogos de enxeño e a talla en madeira, non? Entón, empecé facendo, pois eso, xogos de enxeño, deixeime un pouco liar por miña dona e compañeiros e fun ao mercado. O resultado, pois, foi moi bo, é dicir, a verdade que a acollida foi moi boa, e entonces, inmediatamente, o que fixen foi, pois, darme de alta no epígrafe correspondiente e ata hoxe estou aquí. E desde fan xa 13 anos. Dentro do meu traballo eu levo distintas, digamos, corrientes, non? É dicir, teño por un lado o que son xogos de mesa e xogos de enxeño, que un pouco iso vai orientado a iso, a fomentar que a xente xogue, que a xente probe, que comparta. Entonces, busco máis o que é unha funcionalidade máis que un atractivo do produto en sí, non? Despois, por outro lado, teño o que son automatismos e outras pezas decorativas, entón aí xa o que busco máis ben é expresar eu unha idea e a xente pois, que capte o que queira un pouquiño, non? Este proxecto é un proxecto que desde o momento que empezou pois está evolucionando día a día, non? Empecé iso cos xogos de enxeño, fun evolucionando facendo algún tipo de xoguete, xogo de mesa, empecé con autómatas, empecé a meter algunhas pezas únicas, sigo avanzando un pouco nese tema e a idea é pois, incluso mezclar o que son autómatas con pezas artísticas e seguir un pouquiño facendo pois, cada ano pois, algo distinto, unha evolución para que tamén seña cada vez máis atractivo para min este traballo. O feito de dedicarme ao tema de artesanía, o que me aportou a min, sobre todo, é poder seguir vivindo aquí, no medio rural, a capacidade de poder crear e facer o que eu quero. Entonces, cando fago unha peza, pois simplemente empezo totalmente de cero e voume deixando levar un pouco, non? Moitas horas de traballo, pero libres, é dicir, facendo eu un pouco o que eu quero, non? Por eso normalmente non suelo traballar tampouco con encargas ni nada, porque digamos que quero marcar eu un pouquiño o meu traballo, a miña maneira de facer. No 2018 decidinme solicitar entrar en Artesanía de Galicia, porque xa tiña este taller xa montado, xa había claro un pouquiño hacia onde quería ir. Bueno, en xaneiro concedéronme o rexistro do taller e a verdade é que si, para min foi un punto de inflexión, non? É dicir, é unha profesionalización máis do meu traballo e si me vin un pouquiño máis arroupado con compañeiros, con todo, entonces para min significou moito estar dentro da marca Artesanía de Galicia e, bueno, é o meu estandarte que utilizo por aí adiante. Sobre todo, bueno, fago moitos mercados por España adiante e si é verdade que o público si o vei como un estándar de calidade ou como unha representación que para min é importante.